Imaginemos a escena. Bueno, son as 3 da madrugada, o ruxido solitario do motor dun Peugeot é o único son que racha o inmenso silencio da chaira castelá. Buf, unha imaxe moi potente, dende logo. Sí, é moi cinematográfica. E no interior dese coche, pois van 2 persoas esgotadas. Ao volante, alguén que conduce coa mirada fixa cara á escuridade e no asento do copiloto, alguén que dorme. Ou bueno, que o intenta, porque os seus dedos seguen movéndose de forma espasmódica, tecleando no aire como intentando descifrar mensaxes ocultas mesmo dentro dos seus propios soños. Que un detalle arrepiante, por certo. Totalmente. Pois con esta imaxe, benvidos a The Deep Dive. Hoxe imos realizar un análise exhaustiva dos materiales que temos sobre a mesa, que son os extractos do capítulo 3, dunha narrativa que arranca como un thriller policial clásico, deses que poñen os pelos de punta, xa sabes, e que paso a paso pois revélase como unha conspiración histórica de proporciones inimaginables. E que o material fonte deste capítulo é unha verdadeira clase maxistral de tensión narrativa. Seguimos os pasos do inspector Javier Falcó e da doctora Elena Castro. Levan días perseguindo un asasino en serie, a mente detrás do que o texto denomina o mapa dos osos. Claro, o famoso mapa. Exacto, é unha cazaría que, xa trazou unha liña de sangue dende a humidade dun mosteiro en Ourense ata a fría xeometría del Escorial. E o que imos desentramar hoxe é como o autor utiliza esta viaxe para transformar un procedimento policial ordinario nun, digamos, labirinto de símbolos xeográficos, mitoloxía religiosa oculta e, sobre todo, terror psicolóxico. E o escenario escollido para este punto de inflexión non podría ser outro, arrastraos ata as mismas entrañas de Toledo. E vaya xeito de presentar Toledo, Quero decir, non se trata dun simple fondo de pantalla para a acción. Cando lín estas pasaxes, a cidade preséntase casi como un antagonista físico, casi respira. Descríbese como un espellismo de pedra e sombras. A cidade das 3 culturas. Iso é, unha cidade que se alza sobre o río Tixo cunha arrogancia, digamos, milenaria. Para o noso inspector, para Falcó, Toledo sempre foi un lugar opresivo, un laberinto onde cada sombra parece ter un nome e o propio río actúa como un foso que illa a cidade do resto do mundo. Sí, unha sensación de illamento total. É que, cando o Peugeot cruza a ponte de Alcántara, o texto fai que o aire mesmo cambie. Cheira a metal frío, a incenso rancio. A inmersión é absoluta para quen lé. Pero o contraste real, o verdadeiro choque, chega cando deixan esa inmensidade da chaira nocturna e se meten de cheo no peche extremo da catedral primada. Claro. Fíjate en como a arquitectura dita o estado emocional da escena nese momento. Pasamos dun vehículo en movimento, que sempre dá certa sensación de fuxida ou de avance, a un espacio que leva séculos literalmente ancorado na roca. Acceden cola porta do reloxo. E fano baixo un rosetón xigante que o texto describe, creo que de forma moi deliberada, como un ollo ciclópeo que vixía o mundo. Buf, esa descripción é terrorífica. Un ollo que os mira. E que o é. É a sede primordial da Igrexa en España, un coloso de pedra. E con todo, que nos recibe nesa inmensidade é o arquiveiro, o pai Bernardo, un home diminuto, de ombreiros caídos, cuxa linguaxe corporal transmite un terror absoluto. Sí, un contraste brutal. Eso é. Ese contraste de escalas entre a institución monumental e a fragilidade humana é o primeiro indicio de que as reglas habituales do xogo non se van a aplicar aquí dentro. E vaya se non se aplican. Xa o creo. Cando comezan a baixar cara a cripta dos arcebispos, o cambio sensorial é abafante. O frío xa non é o vento cortante da serra madrileña, sabes? É un frío húmido, pegañento. Un frío que cheira literalmente a mofo e a morte antiga. Esa humidade que se che mete nos osos. Tal cal. Baixan ata o último nivel, a lanterna de Falcó corta a escuridade e ilumina o centro da sala. E sobre un sartego de mármore dun cardeal do século XV atopan a nova entrega do asasino. E, non é un cadáver convencional. Non para nada. Son 12 mans humanas. 12 mans cortadas con precisión cirúrxica e dispostas formando un círculo perfecto. Espera. Déxame deterte aí. Porque cando lín isto, intentei racionalizalo. Xa, buscar a logística, non? Claro. Tentei pensar na logística real de todo isto. O pai Bernardo afirma que ninguén forzou as pechaduras, non? Entón, alguén entra na catedral máis vixiada, carrexa 12 mans humanas que
que necesitas neveiras portátiles para conservar o tecido. E logo ten a tranquilidade, a luz e o tempo para colocar todo de forma milimétrica nunha cripta ás escuras. Sí, parece imposible. E que cheguei a pensar que o autor cometeu un erro loxístico enorme, só para primar o espectáculo visual, como que sacrificou o realismo. Bueno, a ver, é un razoamento moi común cando nos enfrontamos a este tipo de escenas tan teatrais, pero eu proporía ler a aparente falla loxística como un fío do que tirar. O sea, o asasino non opera baixo as limitacións dun criminal común, precisamente porque coñece a fisonomía do edificio mellor que os seus propios gardiáns. Mellor que o pai Bernardo, dende logo. Moito mellor. As catedrais góticas como a de Toledo non son espazos sólidos. Están cheas de galerías cegas, pasabizos de ventilación e ocos entre os muros que, bueno, usábanse para o mantemento estrutural hai séculos. O asasino non precisa entrar pola porta principal con unha nevera. Entón el xa estaba ali. Probablemente. Leva días, se non semanas, habitando ou movéndose por esas veas ocultas da catedral. E iso conecta directamente coa deducción da doutora Castro. Ela non se paraliza polo como fío iso, senón que afonda no para qué. Ela entende que esa disposición das mans non é un simple vertedeiro de corpos. É arquitectura pura. Unha mensaxe construída. E aí é onde entra en xogo o obxecto central. No medio exacto dese círculo de mans cortadas hai un antigo astrolabio de bronce. A ver, o número 12 xa ten un peso incrible por si só. Os 12 apóstolos, os 12 meses, a esfera dun reloxo. Claro, os ciclos do tempo e da relixión. E un astrolabio no centro. A miña primeira teoría ao ler iso foi que o asasino estaba a usar as estrelas para marcar a hora exacta da morte das víctimas. Unha especie de reloxo macabro astronómico. Pero despois, a doutora Castro descobre que nas uñas das mans hai letras gravadas. Un detalle minucioso, case de tolos. Sí, letras minúsculas en latín corrupto. A frase di sanguis regum, cinis profetarum. Sangue de reis, cinza de profetas. E nese momento decátase de algo que esnaquiza por completo a miña teoría do reloxo estelar. Sí, descríbese perfectamente ese momento no que Helena empaña o bronce co seu alento para ver mellor. O que derruba a túa teoría inicial, e de feito tamén a de Falco, é comprender o funcionamento físico dun astrolabio. A ver, explícanos iso. Pois, históricamente, un astrolabio non é só unha ferramenta para mirar o ceo. É un instrumento que realiza unha proxección estereográfica. Vale, soa complexo. Basicamente, colle a esfera tridimensional do firmamento e aplasta nun plano de dúas dimensións para poder calcular posicións. O norte do instrumento está fixado para apuntar ao cénit, é dicir, o punto máis alto sobre as nosas cabezas. Pero Helena decátase de que o eixo da araña, que é a peza móvil do astrolabio, está manipulado. E cara onde apunta, entón? Pois non está sinalando cara ao ceo, nin cara a ningunha coordenada de navegación terrestre. O instrumento foi fixado para sinalar exactamente o nadir. É dicir, cara abaixo, cara ao chan sólido de pedra da cripta. Uau! O que significa que converteu un instrumento de navegación celeste nun sismógrafo do inframundo. É unha imaxe moi potente. Investir a ciencia astronómica para mirar cara ás entrañas da Terra? Non. Absolutamente. É unha perversión da súa función original. Isto lévame á conclusión de Helena de que o mapa dos osos necesita reclamar algo que está xusto debaixo deles. Toda a catedral, que en teoría é o símbolo de elevación divina cara a Deus, convértese de súbito nun inmenso tabuleiro de xogo que apunta cara ao chan. Un tabuleiro de xogo cuxas regras están ditadas polo peso da historia, sí. O asasino está a subvertir a teoloxía do espazo. Nas igrexas medievais, a cripta xa é de por sí o lugar que conecta cos mortos. Son os alicerces sobre que se ergue a fe cara á luz. Claro, o mundo dos mortos sostendo dos vivos. Exacto. Ao apuntar o astrolabio cara abaixo nese lugar específico, a mensaxe non é só busca de máis fondo. É unha afirmación de que a verdadeira orixe, o centro de gravidade da súa motivación, está enterrado, está sepultado na escuridade. Esa idea do que está oculto e sepultado na escuridade fainos virar bruscamente cara ao segundo gran impacto da escena, que é cando o macrocosmos histórico choca frontalmente co microcosmos persoal. O momento da foto. Iso é, porque mentras Helena está concentrada resolvendo o enigma xeométrico do astrolabio, Falcó afástase cara a un recunchuve a cripta. Achégase a unha estatua dun anxo que chora. E detrás dese anxo, prendida cun alfinete de prata, atopa unha fotografía amarelada. E aí cambia todo. É que o ton da historia volve cambiar por completo. É unha imaxe de Javier Falcó, pero de cando tiña uns dedanos.
sentado lendo un libro no internado de San Xudas. E detrás do neno, na penumbra, ves a silueta dun home alto cunha carapucha de monxe. Unha imaxe moi perturbadora. Buf, xa o creo. Eu pensaba nesa sensación, sabes, de estar xogando unha partida de xadrez durante meses. Pásano mal, analizas estrategias, tentas anticipar os movementos do rival, crendo que es un xogador ao mando do tabuleiro. E de súbito, miras para baixo e decátate de que ti non es o xogador. Ti esa peza. Exacto. Ti es unha pequena de madeira. E hai unha man que leva movéndote desde a túa infancia. É unha violación da intimidade terrible. É unha boa aproximación, sí, o do xadrez. Pero eu diría que o impacto psicolóxico é aínda máis perverso e destructivo ca iso. No xadrez, polo menos, es consciente de que existe un tabuleiro e unhas regras desde o principio. O que o autor logra con esa fotografía é rachar retroactivamente a ilusión do libre albedrío do inspector. Paranoia total. E que en psicología clínica falase ás veces dun fenómeno chamado paranoia retroactiva en víctimas de acoso prolongado. Cuando descubres que estiveches a ser vixiado durante 30 anos, non só tes medo polo teu futuro inmediato, toda a túa biografía se reescribe. Claro, empezas a cuestionar todo. Todo. Cada recordo da infancia, cada decisión de facerse policía, cada paso que Falco deu na súa vida está ahora contaminado pola dúbida. Foi unha elección propia ou foi o resultado da manipulación dese home, da carapucha? O asasino, basicamente, rouboulle a integridade do seu propio pasado. Esa contaminación do pasado é aterradora. Encaixa exactamente co que Elena explica despois sobre a motivación real do asasino. Porque esa foto non está aí para asustalo sen máis. Non é só unha broma macabra. É a proba dun seguimento dinástico. Elena revela que o mapa dos osos é en realidade unha xenealogía. A liñaxe de sangue. Iso é, o asasino está buscando algo que se chama o calcio dos impíos. E fíjate, dalle unha volta á propia terminología. Calcio evoca osos, base, estructura. Na tradición católica, as reliquias son os restos físicos dos santos, non? Fragmentos de oso venerados porque teñen unha conexión coa divindade. Pero o calcio dos impíos é a inversión desa lenda. Unha antirreliquia, por así decilo. Exactamente. Supostamente, é unha reliquia un rexistro tan antigo como o propio Imperio de Constantino que contén os nomes e a liñaxe de todos os que traicionaron a Igrexa dende o seu nacemento. A cúpula, os papas, os monarcas. É o arquivo do pecado orixinal das altas esferas. De todos os que os apuñalaron polas costas. Sí. E se nos fixemos na historia real, a Igrexa mantivo enormes arquivos segredos, como o Index Librorum Prohibitorum ou seccións enteiras do Arquivo Apostólico Vaticano, para protexer as súas institucións. A premisa de que exista un rexistro mestre dos grandes traidores que podería desestabilizar o dogma mundial dalle un peso increíble á ameaza desta novela. É que eso cambia completamente a nosa perspectiva sobre as víctimas previas da novela. De súpeto, as 12 más na cripta e os corpos que foron deixando atrás en Ourense, El Escorial, xa non son os obxectivos aleatorios dun tolo, dun asasino calquera. Son os selos vivos desa cadea. Teñen no seu corpo o sanguis regum, o sangue dos reis e profetas que traicionaron a institución. Xa non é un simple asasinato, é unha purga. Unha purga, exacto. E entón, xusto cando Falcó está asimilando todo isto, asimilando que el mesmo podería formar parte desa liñaxe maldita e que a súa vida enteira é un fraude, pois o texto vuélvenos a sacudir. E faino atacando directamente os sentidos. Ah, refiriste á ruptura acústica, supoño. Sí. O silencio sepulcral da cripta rompe da forma máis violenta imaginable, o tañer dunha campá dende o máis alto da torre catedralicia. Pero a ver, non é un repique normal e corrente. O texto descríbeo como un estondo sordo, grave, irregular, como se golpease en metal puro con un martelo de guerra. O pai Bernardo perde a cor e murmura que esa é a campá gorda, unha besta de bronce de varias toneladas que leva décadas sen tocarse polo seu inmenso peso. Un esforzo físico sobrehumano. Pois esa foi a miña reacción inicial. Pensei, como Demo conseguiu o asasino, de novo, a forza física para facer soar iso? E, sobre todo, a necesidade extrema de dar a cara desta maneira, chamando a atención de toda a cidade. Bueno, a necesidade vai moito máis ao lado puro espectáculo. Analicemos a física desa badalada. Unha campá desas dimensións, e falamos da campá gorda real na Catedral de Toledo, cando resoa dentro dun espazo de pedra pechado, non só produce un son forte. Produce vibracións, non? Xera ondas de infrasons, sí.
Son frecuencias de onda tan baixas que casi non as escoitas cos oídos, senón que as sentes nos teus órganos internos. Este tipo de resonancia acústica está moi estudiado. Provoca náuseas, desorientación e dispara instintivamente o sistema de loita ou fuxida no cerebro humano. Buf, claro, un ataque de pánico físico. Atención, está a inducirles un pánico fisiolóxico incontrolable. Está arrebatándolles a calma racional que tiñan, ou intentaban ter, na cripta, forzándoos a reaccionar como animais asustados. E funciona perfectamente. Vaya que se funciona. Falcó non pensa ni un segundo. Saca a arma e sobe correndo as cegas polos chanzos estreitos cara á torre, cos pulmóns ardendo. É unha transición brutal na escena. De baixar as profundidades da terra a subir desesperadamente cara ao ceo aberto na torre. Un cambio de escenario moi vertical. E cando chega arriba do todo, a campá segue vibrando, o vento da noite aulla, pero ali non hai ninguén físico. O que atopa, atado ao inmenso badalo de bronce da campá, é un sobre de coiro negro co emblema da Irmandade do Calcio presionado a lume. É dicir, o asasino sempre vai 2 pasos por diante. Ese sobre contén un obxecto que marca unha ruptura total co comportamento anterior do asasino. Total. Ata agora, o mapa dos osos baseábase en sinais crípticas, pistas feitas con restos humanos a grande escala que a doutora Castro tiña que interpretar como si fosen un crevacabezas. Pero agora o obxecto é íntimo, é directo. É exactamente o oposto que viña facendo. É un único dente humano. E, cando Falcó examina, ve que ten unha mensaxe gravada directamente sobre o esmalte, usando punta de diamante, que di Sevilla, o xiraldillo, la hora de la verdad. Unha citación directa. Sí, e mentres le isto, a narrativa destrázase por un momento e móstrasonos unha figura escura dende as rúas labirínticas da xudaría alí abaixo, observando a torre e logo desaparecendo. E aquí volvín facerme preguntas sobre a teatralidade de todo isto. Por que gravar un dente con un diamante? Por que non deixar un papel ou pintar a parede con sangre, como faría calquera asasino de manual? Cal é o propósito de complicarse tanto a vida con mini letras nun dente se pode simplemente enviar unha mensaxe de texto velada? Pois fíxate nos materiais que elija. É moi importante. Primeiro o mármore e o bronce da cripta. Ahora o esmalte dental é un diamante. O esmalte dental é o tecido máis duro e resistente do corpo humano. É o que queda cando todo demais desaparece. Exactamente. É a parte que sobrevive aos incendios, aos enterramentos milenarios. Ao gravar a mensaxe alí con un diamante, que é o mineral máis duro da Terra, o asasino está enviando unha mensaxe sobre a permanencia e inevitabilidade de todo isto. Algo que non se pode borrar. Iso é. Non é unha pista pasaxeira escrita nun papel, é unha sentenza de morte inalterable. Ademais, como sinala o propio Falcó cando se xunta de novo con Helena, a dinámica da persecución acaba de morrer neste instante. Sí, el dille algo como que esta vez non nos está dando unha pista, estános citando para o acto final. Xusto. O modus operandi cambiou de cazador e presa a un duelo concertado. E debemos poñer atención ao simbolismo xeográfico e climático deste último movimento. Cara onde van agora? Toda a inmersión de hoxe estivo dominada pelo frío estático, a chaira castelá pola noite, a claustrofobia, a pedra húmida e a morte na cripta de Toledo. O astrolabio apuntaba a escuridade subterránea, pero a citación dirixe-os cara ao sur, cara a Sevilla. El xiraldillo, que é a estatua de bronce coroando a xiralda, sempre exposta ao sol e ao ceo despexado. O asasino move a peza final dende a profundidade das sombras cara á luz cegadora do sur de España. É unha transición fascinante, un movimento da escuridade máis profunda cara a un lugar de luz extrema e calor, pero cunha carga irónica tremenda, non paréceche? Totalmente. Unha luz que non quenta a alma. Porque, aínda que fisicamente viaxen cara ao sol de Sevilla, o texto advírtenos no seu peche que Falcó leva consigo a escuridade máis absoluta do seu propio pasado. Quero decir, non viaxan lixeiros para nada. Camiñan cara á luz, pero levan a cripta metida na cabeza, especialmente despois do descubrimento da foto do internado de San Xudas. Se reparamos en todo o que pasou son estas páxinas, a densidade de información é abrumadora. É o selo dunha estructura narrativa moi ben executada, a verdade. Pensa nos movementos verticais e conceptuais que fixemos dende que empezou o capítulo.
Empezamos a nivel do chan, no asfalto frío, con 2 persoas mentalmente esgotadas no coche. Sí, nun plano horizontal. Descendemos ao útero histórico da religión peninsular na cripta dos arcebispos, descubrindo un compendio de xeometría macabra cun astrolabio invertido e 12 mans. Alí abaixo reescríbese a realidade de Falcó coa fotografía que atopa. Despois, o son obrigounos a unha ascensión frenética e física cara a Torre das Campás, subindo cara ao ceo, para atopar ese dente grabado que funciona como o reloxo da fin do mundo persoal de Falcó. O espazo pechouse, comprimiuse e logo lanzounos cara arriba e cara ao sur. Visto así, é unha viaxe física e mental esgotadora. E isto faime pensar moito en por que nos atraen tanto, de forma casi adictiva, este tipo de narrativas. Ten a mestra exacta de 2 cousas que adoitan funcionar moi ben xuntas. A historia e o persoal, non? Iso é, por unha banda, esa erudición histórica pesada. Criptas, obxectos astrolóxicos antigos, institucións milenarias e lendas sobre segredos papais que poderían destruir os cimentos dunha relixión enteira. Dalle a sensación á audiencia de estar a aprender segredos escuros do noso propio mundo mentras len. Pero, por outro lado, non se queda nun simple libro de texto aburrido. Todo ese peso histórico utilízase para esmagar emocionalmente a un personaxe. E facelo sufrir. Claro, decatámonos de que o verdadeiro suspense non é ver se o policía atrapa o malo usando lupas e reactivos químicos. Iso xa está moi visto. Trátase de descubrir quen somos realmente cando nos quitan a seguridade do noso propio pasado. O inspector cría que a cazaría consistía en atrapar a unha mente allea, pero agora sabe que está correndo directamente cara ao corazón das súas propias sombras e medos infantís. E aí radica a vulnerabilidade que fai que a obra funcione tan ben. A acción exterior e a investigación procedimental son só un vehículo para o desmoronamento psicolóxico interno do protagonista. A viaxe a Sevilla non é só cambiar de cidade. É o camiño cara a unha revelación que, calquera que sexa o resultado, significa que a persoa que coñecemos como o inspector Javier Falco deixará de existir tal e como era. A resolución do caso vai exixir un prezo existencial brutal. E ese é o punto exacto onde debemos de ter esta inmersión profunda hoxe, xusto na beira desa viaxe en coche cara a Sevilla. Pero hai unha idea que quedou latexando entre as liñas deste texto e que me parece increíblemente inquietante. Algo para deixar que dea voltas na cabeza de quen nos escoita hoxe. A ver, cale. Pensemos no Calcio dos Impíos, de acordo? A lenda dinos que ese documento, esa reliquia, protexe os nomes das grandes liñaxes de traidores da Igrexa desde os tempos de Constantino, os xudas encubertos da historia. E sabemos, polos actos cirúrxicos do asasino na cripta, que non ataca o chou, busca erradicar ou quizáis elevar o sangue deses traidores históricos. Ese sanguis regum do que falaba a mensaxe nas uñas. Sangue de reis. Exacto. Entón, se o hombre da carapucha leva 30 anos vixiando a Javier Falcó desde que era un neno indefenso nun internado de curas, que nos di iso sobre o propio sangue que corre polas veas do noso inspector? Se o mapa leva cara aos traidores orixinais e Falcó é a peza central do tabuleiro, non o converta iso no herdeiro directo da traizón máis grande da historia da relixión. Unha perspectiva terrible para él. Será el, quizáis, sen sabelo, o maior perigo para a institución. Bueno, pois é un pensamento abrallante para mastigar lentamente no que queda de día. Ata a nosa próxima inmersión profunda, moitas grazas por acompañarnos